Estas imaxes do interior do edificio número 4 da Rúa Riestra amosan os estragos que fixeron as lapas na súa estrutura. Toda a zona de baixo cuberta e segundo andar están absolutamente queimados, non queda nada e incluso a parede que une esa bufarda co resto do baixo cuberta está tamén moi afectada, igual que os puntais, os puntóns que vedes aí de madeira. Os traballos diríxense agora a garantir a seguridade na zona, por iso esta mañá comezaron os labores de demolición das partes máis afectadas cun vistoso dispositivo. Un guindastre de grandes dimensións tivo que suspender no aire un colector de obra para recoller os cascallos. Será demoler ese pinche que se ve desde fora, que foi o obxectivo dende un principio, porque o que máis preocupa os técnicos municipais e os bombeiros por si pode caer tanto cara a vía pública como cara ao interior e poder colapsar o resto do edificio. Tamén se quita a parede medianeira que vedes á esquerda porque está moi afectada, ten moitas grietas, está aberta e en calquera momento tamén pode caer, e os puntóns que estaban na baixo cuberta. Tamén se desmontará a cuberta da zona da dereita e probablemente a medianeira, que resultou moi afectada polo incendio, un proceso lento e delicado. Niso están, como sabedes, é un procedemento delicado para evitar que poidan suceder calquera tipo de demolición perigosa que afecte á estrutura ou que poida causar perigo na vía, polo tanto vaise, segundo os criterios técnicos, avanzando nesa dirección. O tempo que se realizan estes traballos irase comprobando a estabilidade do resto da estrutura, co obxectivo de determinar cando será posible acceder ao que queda do inmoble, incluindo os negocios que están nos baixos. Ademais, a concelleira fixo un chamamento á veciñanza para que respecten os valados. Si hai valados é por algo, entón a xente que dea unha pequena voltiña arredor e non cruce por esa vía, eso en primeiro lugar. Despois, lóxicamente, os inquilinos están pendientes absolutamente en todo momento para saber cando poden entrar para recuperar, ver o que hai, recuperar algo. Xa se lles trasladou que polo momento, pola súa propia seguridade, non poden acceder. En canto a investigación sobre o lume, a Policía Xudicial da Policía Nacional de Pontevedra xa enviou ao xulgado de Garda as dilixencias cun informe que cualifica o lume como fortuito. Agora será o xulgado quen determine se hai que seguir investigando o sucedido.